Teño lá unha foto de cando nascín que levaba os anos ou con anos. Bueno, se non me pasaba, que sería lá a final da mañana. Caíase pola parte esta de aquí, pola parte da baixa. E se fixo entonces aí, pois un muro de contención que non serviu para moito, e ao final houve que meter máquinas dentro do edificio e facer outra vez unha especie de nova cimentación. Todo isto axudado sempre, naquela época, polas AMPAs, as que eu estuve sempre moi agradecido. Había unha figura que eu tamén quixera recordar, que era a de Vitorino, un home que loitou moito por esta enseñanza. Tiñamos moitos acordos, tamén tiñamos algunhas discrepancias, algunas veces discutíamos, outras veces éramos máis amigos, indudablemente. A ver. Primeiro que é un placer estar aquí, sobre todo para recordar que non decimos tanto porque que íbamos a mirar comida solo. Pero nós temos un grupo que se formou por Navidad no Centro Cultural. Os nenos sempre fan un festival de Navidad, preparan unha obra de teatro, villancicos, bailes, e de ir a leválos a ensayar, juntámonos as mamás para tomar café a los centros culturais, e foi un número de mamás foi crecendo, decidimos que nós tamén podíamos facer algo. Muy raros, muy raros. Sí, ¿por qué lo dices? Mira, el otro día me levanté de noche a hacer un pis. Y mi padre y mi madre estaban en la cama. Y mi padre no paraba de empujar a mi madre. Y mi madre no le dejaba sitio. Sí, son raros. Mi papá y mi mamá duermen uno encima del otro. No van a estar aquí. Oye, ¿tú eres chico o chica? Yo soy chico. A mí ya me creció el pajarito. A mi hermanita no le creció el pajarito. No. Pues el pajarito de mi abuelo tiene que pensar que no veo. ¿Y por qué? Porque dice mi abuela que no lo puede levantar. Diga, a ver, circula vostede co seu coche? No, eu non teño. Vale, pois co de quen sexa? Co do meu marido. Pois con ese mesmo. A ver, vostede circula co coche, pisa unha placa de xeo e o coche patina. Que faría? San Antoniño bendito, axúdame. Pero que fai? Asustarme, que quere que faga? Que faría co coche? Levalo ao taller canto antes, porque o tortazo pégomo fijo, é que non se entera o meu marido. A miña nai. A ver, vostede, Abelino. Home, xarola, macho. A ver, chegamos a unha rotonda e chegas un coche por a dereita. Quen entra primeiro? Que lle bote máis huevos. Maestro.
Disseram-me que o Baiarica